De seguro que tamén te biche tendo que ir ao baño de urxencia entrando no primeiro bar que atopaches. Pero algunha vez recibiches un non por resposta? Unha coruñesa deixaba un comentario negativo a un bar que lle negou a entrada. Entrei preguntando se por favor podía ir ao baño porque tiña unha urxencia que unha muller debería entender. E conta que a atendeu unha chica moi desagradable. Dime que só se consuma algo aí. Non me pasou isto na vida. Non creo que haxa unha tía máis rata que a que me atendeu en toda a Coruña. Podía terse quedado nun comentario negativo máis, pero dende a cafetería decidiron contestar de forma contundente. Ola Sara, o noso establecemento como calquera outro negocio debe aplicar unhas normas de uso das súas instalacións. Entre elas, o acceso aos baños está reservado para os clientes que realizan unha consumición. Non é falta de empatía, senón unha cuestión de sostibilidade e xestión do propio negocio. Cobrar por ir ao baño é unha tendencia que cada vez se ve máis nos establecementos de Galicia. No termómetro visitamos un bar onde para sentar no inodoro había que pasar antes por caixa. E esos costes non é que repercutiles a ninguna consumición, senón no propio servicio que un baño, non? O sea, accedes a él, pagas e non tes que consumir nada, simplemente. E Luciano, agora é tempada baixa e cando é tempada baixa que do 15 de outubro ao 15 de marzo Está aberto. Está aberto o baño de forma gratuita, non? Sí, a todo o mundo. Esta medida non está exenta de críticas e que hai quen o ve como unha necesidade. Son as nosas necesidades e deberíamos ter opcións. Yo creo que cuando queramos, ¿no? Aunque no seamos clientes. Por ejemplo, gente mayor o si vas con niños o alguna embarazada, que al final pues no es como todos que se pueden aguantar, vaya. Con todo, hai outra xente que cree que se trata dun servizo e que como tal hai que pagalo. Uno, porque estás usando un servicio, por ende, tú todos los servicios los pagas. Tú pagas la luz, pagas el agua, pagas todo. Y dos, esa empresa gastará un dinero en limpiar para que tú puedas usar ese servicio. É un modelo xa normalizado en moitos países europeos, como Alemanha ou Bélxica, polo que non sería raro pensar que puidese estenderse na nosa comunidade. Farase realidade a ironía de vou ter que pagar ata para ir ao baño. Pois no termómetro decidimos visitar esta cafetería da Coruña que tomou a decisión de responder a esa reseña negativa que lle puxeran o establecemento. Por que decidiron facelo, Óscar? Pois, Rocío, supoño que tomaron esta decisión por xente como a min, que se lle cola no baño en canto temos a oportunidade. Pero iremoslle preguntar a eles, porque sí que é certo que houve moitísima polémica. Internet estaba que botaba fume, xente a favor, xente en contra, porque un dos grandes debates que temos, non só nas cafeterías, en todas as cidades, no turismo, pero Teo, por que tomástedes a decisión de non deixar pasar máis que clientes? Pues sobre todo por malas experiencias pasadas. Nosotros hemos hecho una inversión en decoración y además tenemos dentro del baño un armario con los productos de limpieza. Y la gente que nos ha entrado sin permiso al baño eran sobre todo los que nos robaban tanto las decoraciones como nos forzaron el armario más de una vez para llevarse productos de limpieza. Aquela notaba que a xente entraba solo para ir ao baño, incluso para roubar. Pero claro, na reseña que vos deixaron dicían que era unha urxencia. Vos sabíades isto? No teníamos ni idea. Tú en el momento en el que nos comunicas que es una urgencia siempre vamos a hacer la excepción, ya seas una mujer embarazada, una persona mayor, menores, niños pequeños. Ahí siempre hay excepciones porque ante todo somos humanos, pero si no se nos comunicas y simplemente lo pones en una reseña, nosotros por telequinesis no lo sabemos. Desde logo que claro, recibistedes moitísimo hate, entendo, moitísima xente comentando cousas malas de que fixerades isto. Como recibistes? Pues no nos esperábamos que generase tanta polémica, pero digamos que está repartido un 50-50. 50% de personas nos apoya a nosotros diciendo que no se debe dejar pasar a todo el mundo sin que tome una consumición y un 50% de personas que incluso dicen que es obligatorio por ley dejar pasar al baño. Entonces está un pouco el debate servido, hai unha polémica grande. De momento vos o que ofrecedes é que tedes moi barata a consumición como para poder entrar no baño. Exactamente, nuestra consumición mínima es un churro que cuesta 35 céntimos. Con eso tienes acceso a todo el local. Entonces yo creo que vale máis que la pena. 35 céntimos, a verdade que probablemente sexa o máis barato por entrar nun baño daquela. Moitísimo ánimo con todo isto en internet que sempre se fai a bola moito máis grande. Por supuesto, muchísimas gracias a vosotros. E agora cando entredes no café, pero tanto no café como en calquera outra cafetería, en calquera outro bar, tedes que fixarvos sempre nos carteles que temos, porque xusto aquí, mirade para aquí, amigos, nada máis entrar. Se vedes un cartel como este, xa sabedes que hai que consumir.
Grazas, Óscar. Está mesa dividida sobre este asunto. Primeiro, que tal, Pepo, Gloria, como estamos? Aquí de mércoles, na bisagra. Estarían dicindo na casa, onde están aquí os rapaces, que ainda non os viramos. Bueno, dicía que estades un pouco divididos sobre este asunto. Ti, Gloria, que opinas? Eu creo que neste caso concreto, que houve foi un exceso de educación, porque se esa señora entra, vai ao baño, non dice nada, non pregunta, non é educada, sale e aquí non pasou nada. Preguntou educadamente, dixeronlle que non podía entrar, porque iso, bueno, pois é un local privado, pode decidir deixar pasar as persoas ou non deixalas pasar, a lei non o obriga, por lo tanto, dixo que non, nada que decirlle. Xa. Vamos, a mí me parece... Non me parece. Eu creo que ao final as cousas regularse solas. Teñen que abrir a man os locais ou hai que consumir se queres ir ao servicio? É complicado. É complicado. É complicado, porque eu en Santiago de Compostela, ahora hai tempo que non o vexo, pero cando empezaba todo este boom do Xacobeo, as colas non eran para tomar cerveza, era para botar fora. A ver, que teño a Héctor revolvéndose aquí o meu carón. A ver, Héctor. A ver, o bar monta un empresario que quere obter un beneficio por ese traballo e por ese esforzo que el pon aí nos co seu traballo. Entón, se alguén quere ir ao baño sen facer ningún tipo de desembolso económico, o Concello ten que poñer unha serie de baños que sexan de uso público e totalmente gratuito. Se ti entras nun establecemento a facer uso do baño, o lóxico é que consumas algo, un mínimo, que decía el, un churro que son 35 céntimos, algo, a non ser, evidentemente, como decía el, que sexa unha urxencia. Unha urxencia todo o mundo entende. Ahora, por ir ao baño, é o que decías ti, que formarase colas e colas de xente que quere ir simplemente ao baño, que vai tirar da cadena, que vai usar o papel, que vai usar unhas instalacións que el ten que limpar. Pero poñemos unha disyuntiva. Non tes solto, tes unha urxencia, non tes solto para pagar un churro, que dicías, non aceptan tarxeta de crédito, que fas? Quedas a fregar os platos. María di que a fregar. A ver, estás poñendo nun caso moi extremo. Claro, é que se non... Non, pero pode pasar, cuidado. Bueno, ahora está a tarxeta, dice, mira... Lei de Murphy, Lei de Murphy. Podeche pasar un día. Pero pregunto vos, non sei, eu non sei que faría. María? Eu tamén estou a favor de que... Estou con Héctor, totalmente. Non sei se porque somos empresarios, somos tacaños ou que somos. Pero eu na miña casa tampouco deixaría entrar a xente toda que pasa por diante a ir ao baño, porque ao final teño que... Bueno, de feito, perdón, María, ti tes un negocio. Claro, eu teño un negocio. Pode alguén chamar e dicir, podo pasar un momento? Claro. A ti pasouche? Pasoume, sí, porque nós temos un registro da propiedade ao lado. E dixeches, ou mechas, aquí, no, a xente que ven o registro da propiedade é xente, moitas veces xente maior no registro non teñen baño e ven e dinme, pode pasar ao baño? Por supuesto que pode pasar ao baño porque me pasa unha vez ou dúas ao día. A esas persoas e sobre todo maiores. Pero, se eu teño un bar e me pasan 20 personas ou 50, como está pasando cos peregrinos, que isto tamén ven moito aquí en Galicia con isto, chica, pois consume esos 30 céntimos ou ese euro e medio. Agora, o que non me parece ben é como o da urgencia, ou unha vez tuve nunha tienda ca miña abuela de audífonos, e a miña abuela é maior, é desta xente que toma unha pastilliña para ir ao baño cada certo tempo e temos que ir ao baño a menudo. E estábamos en plena pandemia, e ela necesitaba ir ao baño, e decíamos, podemos ir ao baño? Non, porque está sin desinfectar, estábamos con este protocolo tan estricto que había. Eso sí que non se pode facer baixo ningún concepto. Non pasou nada, que fomos a unha cafetería, pagamos e deixáronos ir. Ou como tes unha emergencia como muller, que estás ao mellor, que tes que cambiar unha compresa ou un tapas, joder, que te deixen ir. Pero é que eu creo que hai que ver o caso, diferenciar. Ver o caso, dicir, pero non é fácil. Porque non é fácil, correcto, pero é que... É fácil, sí que é fácil. É fácil, Pepe. É fácil, é unha cuestión, é que, escoitando a argumentación do dono do bar, é demoledor. É dicir, non creo nin sequera que o 30% dos clientes que pagan por consumir utilicen o baño. O feito de consumir xa habilita a ir ao baño, xa aludimos a unha razón económica, non? Entón, toda a xente que consumiu e non vai, estaría deixando o dereito a utilizar o baño a unha persoa alternativa. Se ti tes un mínimo de visión comercial, se ti queres quedar ben coa xente, se ti queres fidelizar e gañar clientes, evitar problemas en redes con reseñas negativas, que che costará que en vez de mexar 70 persoas, mexen 72? É partindo da base que calquera asistencia a un baño é por urxencia, porque a xente
Bueno, Ten o que porque pexar, bueno, ou- sei que ou van porque levas 5 no, no. cervexas. Bueno, Entran sempre tens que correcto. botalas fora igual. O sea, o problema é No, fisiolóxico, fai. o problema de que eu estou máis contento mirando para os azulexos que na rúa mirando para a pedra, no. É un problema de evacuación. Héctor, que hai que... quería responder. Claro, pero é que por esa regla de 3, entón, como un non utiliza os servicios, o resto poden utilizalos. Como eu, por exemplo, fun a un hotel e marchei temprano, non aproveitei o desayuno, que veña outro da rúa e que aproveito o meu desayuno porque eu non o tomei. Non, ao final non ten moito sentido eso de como eu teño esta serie de servizos ao miña disposición e como non os empreguei, queda aí para que alguén E que entre da ademais rúa e os use. ten un coste, o papel higiénico, a auga, a luz, ten un coste a limpieza. O do